Escoitámonos todos. Boas tardes, grazas por vir a primeira xornada sobre o Furión, xornadas nacionales. Temos aquí a tres ponentes importantes. Primeiro falará José Antonio Quiroga, director do Museo da Xeriz, seguidamente de Alfredo Balín, antropólogo da zona, e por último Félix Pérez, maestro en educación hospital. O moderador será o noso compañeiro Guillermo, aí na mesa. Agradecer tanto ao Concello de Chantada por as nosas instalacións como á Diputación de Lugo. Posteriormente, cando acaben de falar, faremos a presentación do vídeo que nos fixo a Diputación de Lugo, a Fundación DIC. Moitas gracias por pasar. Boas tardes. Pasamos a palabra a José Antonio Quiroga, o noso primeiro ponente da tarde. Bueno, boas tardes a todos. En primeiro lugar, agradecer este convite que para nós, desde o Museo, é toda unha honra e, bueno, pues toca un tema do patrimonio e sociedade que me parece como moi amplio e vamos a ver se son capaz de sintetizar, por lo menos, tres pinceladas básicas que cada unha delas por si mesma constituye motivo para longuísimos debates. Que é un patrimonio? Bueno, esta palabra topámola contigo por todos os lados e casi parece moitas veces un caixón desastre onde cabe infinidade de significados, casi tantos como as persoas ás que lle podemos preguntar se fixéramos un inquérito por a rúa e cada unha seguramente lle daría un matiz particular e personal, aínda que logo, se despois rebobinamos e recolléramos todas eses inquéritos, esas respostas ante a pregunta que é o patrimonio, seguramente nos íbamos a topar unha serie de elementos comuns: monumento, legado do pasado, devanceiros, historia, etc., etc., non? E isto nos leva a que o patrimonio, como outros conceptos que manexamos habitualmente, móvense dentro do paraguas ou baixo paraguas do relativismo. Un relativismo que ven condicionado pola formación, sensibilidade, conocemento, posición do individuo frente a un feito tan importante como é o patrimonio. E, polo tanto, nun primeiro nivel moi xenérico, puderamos concluir que patrimonio, por decirlo de alguna maneira, é o que ven dos antepasados, o que ven da historia, o legado que está atrás. Pero, igual que outros moitos aspectos ou conceptos que manexamos habitualmente, vai evolucionando ao longo do tempo. E aquí traía nesta filmina tres definicións acerca do patrimonio. A min gústame especialmente o de María Morente. Gústame a definición esa que dice que o patrimonio é a actitude que temos os individuos actuales frente ao pasado, frente á historia, frente ao legado, frente a unha realidade do territorio e a capacidade que temos estes individuos para ligarnos á comunidade, a esa historia, a ese pasado, a través de uns elementos ou de uns bens patrimoniais escolleitos. E aquí xa empeza o primeiro elemento de digresión ou debate e que ven moi acaecido, por exemplo, co tema do folión, porque os chantadinos, como nos denominamos desde o outro lado do río, por lo tanto non entro na refeira de si chantadino ou chantadés, pero para nós son sodes chantadinos e chantadinas, por que o folión? E por que non, por exemplo, unha malla, que son tan típicas e habituales ao largo e ancho deste país, ou un campeonato de arada, ou algo similar. Eso terán de que dar explicación os investigadores de por que a comunidade escolleu este elemento que é identitario, que é importante para os cidadáns, para a comunidade dos chantadinos e chantadinas. Por lo tanto, o concepto que temos e a posición que temos acerca do que é o patrimonio, o fenómeno patrimonial, pois vai variando tamén ao longo da historia. Cales son os referentes identitarios, por exemplo, de aquí de Chantada?
Bueno, eu atreveríame a decir que uns cuantos que seguramente estamos de acordo. Si decimos a nivel de natureza o a Ribeira ou o Faro, seguro que estamos de acordo. Si engadimos o San Lucas como unha manifestación de cultura tradicional e popular, seguro que tamén. Si engadimos a Romería do Faro, tamén o podemos poñer. E, desde logo, si poñemos o Folión de Carros, netamente, clarísimamente, estaríamos falando ou estamos dicindo ou estamos nos referindo a Chantada. Neste caso, no caso do Folión de Carros, comprobamos como, ademais, é un elemento identitario que liga a comunidade, os veciños, os habitantes da zona con unha manifestación que, repito, pois foi escolleita por os veciños, por a propia comunidade, en algún momento, como algo representativo. Aí é unha grande labor, un gran campo que ainda queda por investigar o que xa se está investigando. Outros elementos característicos propios do que é o patrimonio é a mobilidade. O patrimonio, a percepción acerca do patrimonio non é estática. Vai cambiando, vai modificándose cos tempos, ca época, cos condicionantes sociales e económicos. Seguro, eu non o recordo, ni o sei, pero que os primeiros carros, ou os carros dos anos 40, por poñer unha data, teñen un pouco que ver cas carrozas de finales do século XX. E ao mellor estas pouco que ver cas de 2017. Que quere isto decir? Que se vai modificando a percepción, van as modas, os condicionantes sociales e económicos penetrando nesa percepción acerca do patrimonio e, de alguna maneira, ese ben patrimonial pois se altera positiva ou tamén negativamente. Outro exemplo moi acaecido sería, por exemplo, a Iglesia de Nogueira. Pois fai algo máis de 300 anos, a moda, o contexto social, político, religioso, aconsellou cadear as naves das iglesias, o interior das iglesias. E resulta que logo, 300 anos despois, pois nos gastamos un mineral, un orzamento moi importante en sacar esa cal e volverlle dar vida ao cromatismo, ás escenas que adornan, que escenifican, que de alguma maneira divulgan o feito religioso ou teñen unha mensaxe religiosa dentro da iglesia. Por lo tanto, o fenómeno patrimonial non é algo estático, senón é algo que se vai movendo, cambiando ao longo do tempo. No caso do Folión de Carros, como outras manifestacións, por exemplo, tamén, que se me olvidaba antes, o do Entroido Ribeirao, que é un perfecto exemplo de como unha tradición, unha manifestación, parece que se perde e volve a resurgir. Pero non se perdeu. Perdeuse a manifestación material, física, do Entroido, pero quedou aí unha xeneración ponte que gardou no seu maxín, que gardou no seu recordo e que transmitiu, polo tanto, aínda que non estaba no nivel superficial, no nivel material, si estaba na idiosincrasia dos habitantes da Ribeira. E só faltou que os novos tempos, unha nova xente, recollese ese legado e outra vez o volvese a escenificar, a sacar para adiante. Por lo tanto, de cara ao que é a zona, esta comunidade, tanto o Folión como o Entroido, como o Faro, como o San Lucas, como outras manifestacións, son elementos da identidade do lugar, da identidade da comunidade, desta comunidade que está viva e, como tal comunidade viva, vai modificando esas tradicións, vainas adecuando ás novas circunstancias. Bueno, unhas breves pinceladas acerca da clasificación, é unha clasificación esta que traigo aquí, moi básica, porque tal como vos decía ao principio, se estuvésemos preguntándole a xente, casi meirande parte dos entrevistados nos falarían de monumentos, nos falarían de legado histórico, e pouca xente, ao millor, nos falaría de unhas seixadas, uns ligóns, unhas cubas, etc., etc., que tamén forman parte do patrimonio e, como tal elemento patrimonial, nos van a remitir a unha etapa e, sobre todo, a un modo de produción. Eu son dos que acredito que o modo de produción realmente é o que condiciona de unha maneira moi forte
as outras manifestacións, a sociabilidade, o lecer, a maneira de relacionarse, etc. Bueno, pois todos esos proxectos da cultura material, de alguma maneira, nos están falando e teñen moita información que aportarnos. Unha información que, por certo, na grande parte dos casos, non está na documentación, non adoita estar en escritos, sino que, como tal intrahistoria, que é nunha comunidade e nunha sociedade, pois supón unha información a maiores, un implemento desa información estadística ou documental que podemos atopar en moitos arquivos. Eu vos traía aquí esta clasificación que vos trae patrimonio material e patrimonio inmaterial como dúas grandes divisións do material, a básica histórico-artístico. Quixera facer especial énfasis no natural paisaxístico que moitas veces queda esquecido, pero quixera trasladar a reflexión do que sería a zona se desaparecese a nosa paisaxe, a nosa vegetación típica, pois cambiaría radicalmente, total e radicalmente. Por lo tanto, tamén un elemento patrimonial de primeira magnitude, a natureza, a paisaxe, e logo o etnográfico e a tradición popular viva, que é a que vimos hoxe a falar aquí. Por outra banda, temos o patrimonio inmaterial. Patrimonio inmaterial que moitas veces é o máis non denostado, pero infravalorado, dáse moi pouquiña importancia e realmente ten moita. Contos e lendas veñen a cubrir un oco, a dar unha explicación sobre certos fenómenos que ocurrían, que había na vida antes das xentes, e ao millor non había unha explicación racional e acúdese ao conto, acúdese á lenda para dar explicación a ese fenómeno. E logo está a transmisión oral. Esta transmisión oral que xa vos decía antes, que de alguna maneira pois ven a cubrir o oco. Tiña aquí un pequeno fragmento pero non se escoita. Bueno, non nos vamos a parar nesto, traía como un exemplo do que é a transmisión oral, e este é un veciño da parroquia da Cova que precisamente estaba relatando neste fragmento específico como eran as festas nos anos 40, non? E aquí traía este pequeno fragmentiño porque ele estaba falando como discurría a festa e como un mozo podía ir bailar con unha moza e entonces utilizaban a fórmula de permite, e iso de alguma maneira estaba aceptado como que casi obligatoriamente a moza tiña que deixar a persoa que estaba bailando e coller o novo mozo. Claro, isto en teoría funcionaba moi ben, pero logo despois na práctica, pois o mellor dá explicacións ao que moita xente temos no Masín e temos escoitado moitas veces das liortas que había, por exemplo, nas festas da parroquia de Nogueira, porque claro, ir a unha parella que está bailando e pois o mellor enamorados ou que se levan moi ben e que veña o veciño do lado que che ven tocar os bonetes expresamente a sacar a moza, a sacar a parella, pois non sempre era ben recibido e moitas veces daba motivo a esas liortas e a eses follóns que se daban nas festas. Outro dos aspectos e pinceladas así correndo para cumplir o tempo titulaba como Ollando o patrimonio, o que cando temos un elemento patrimonial evidentemente estamos vendo, estamos percibindo e estamos sacando toda unha serie de conclusións. E aquí metía todo baixo dous epígrafes, o que os nosos ollos ven, que é un exercicio sensorial. Nos estamos vendo neste caso concreto un carro, vemos un vehículo cunha certa rusticidade, pero cunha certa tamén armonía, co agarimo da madeira, con ese chedeiro de carballo que marca as formas e lle dá ese volumen tan específico e esas características tan particulares ao carro. Eso é todo elemento sensorial que estamos percibindo, que nos gusta, que nos agrada ou que nos deixa indiferentes.
pero máis alá do que os nosos ollos ven está o que os nosos ollos non ven e que o que é o mesmo, que información hai detrás de ese primeiro impacto sensorial do que estamos vendo, porque nos podemos quedar nesa primeira capa da estética, do sensorial, do que estamos percibindo e deixar aí, non profundizar nada máis. Pero todo elemento patrimonial ten baixo de sí unha serie de capas informativas moi importantes que son as que transmiten de alguna maneira pois ese modo de produción, esa sociabilidade, ese decer, esa maneira de relacionarse, en definitiva, como vivía aquela xente e por que facía unha serie de cousas. O carro, desde logo, é un elemento totémico, é un elemento importantísimo na cultura tradicional. Nas casas pode haber varias vacas, pode haber 6 ou 7 tipos de sachos, pode haber sachos, pode haber aixadas, pode haber rigós, pode haber rodos, pero carros só hai un, a menos que estemos a falar de unha grande casa, porque non é fácil, non é barato, non é asequible, ten unha dificultade grande tanto a nivel económico como logo para mantelo. De aí que o carro, se o estamos observando lexos ou despois desa primeira impresión sensorial, nos está falando, por exemplo, dos materiais dos que está feito, a madeira. E falando da madeira, tamén iso nos remite o modo de relacionarse a xente co medio, porque cando estamos falando dun carro non podemos pensar na óptica actual de que unha persoa vai a un taller de carpintería e lle di, oiga, eu quero un carro de 1x3 ou de determinadas medidas ou que soporte determinado tonelaxe ou determinada carga. Non era esa maneira de chegar a un carro, senón que a maneira de chegar a un carro, a parte da necesidade fundamental, porque se non temos carro na casa, non podemos ir por os toxos, non podemos estar as cortes, non podemos ir por os mollos, non podemos traer erva seca, nin as patacas, etc. É un elemento cardinal na vida campesiña, na vida labrega das nosas aldeas. Pero para chegar a él, non se chega desa maneira como poderamos pensar actualmente de encargado nun lugar especializado, non. É a propia casa, é o propio propietario, o propio labrego, na súa dialéctica co medio, o que corta a madeira. E cando corta a madeira non a corta cando lle dá a gana, corta cando a lúa é boa, cando o tempo é o adecuado, porque senón sabe que esa madeira non vai a, de alguma maneira, surtir o efecto que busca para formar un carro que aguante, que sexa rexo, etc. Entonces, unha vez cortada, tena que secar e sabe que vai a secar a razón máis ou menos de 1 centímetro por ano. Entón, ten que cortala con moita antelación e tela nun lugar onde lle dé o vento, onde lle dé o aire, onde propicie ese secado da madeira. Isto estános a remitir a unha maneira, un modo de vida onde a natureza forma parte destes labregos, onde os labregos están nunha relación directa con ese medio e nos está falando tamén do modo de produción, para que se quere o carro, para que se necesita o carro. Por lo tanto, o que os nosos ollos ven é unha cousa, é un aspecto sensorial do patrimonio, pero logo dese aspecto sensorial hai unha carga informativa moi importante que é inherente ao propio elemento patrimonial. Bueno, a ver se aquí, ahora nesta, lle damos dado voz. Bueno, vamos a acabar un suspenso de tecnología.
Bueno, deixamos igual, este primo, un veciño de Diamondi, carpinteiro, e acabou despois traballando no Salto, ten ahora 88 anos, e neste fragmento nos contaba como era a vida e traballo de carpinteiro, xa dos 14 anos, obviamente empezou de aprendiz, antes de ser mestre, e ele nos contaba como, e ten que ver co que vos decía antes do carro, que non se iba a encargar unha carpintería, eran os artesáns, eran os carpinteiros, neste caso, os que iban por as casas. Chegaba á casa onde se quería facer un carro e ali se hospedaba e ali botaba días ou semanas hasta rematar a obra. Eso nos reflicte e nos leva a unha realidade social onde o artesán convive con esa comunidade e moi probablemente esa sociabilidade o levaba a engranar toda unha serie de relacións con aquela casa, con aquel lugar, con aquela aldea, etc. E o mellor, despois de executar, neste caso, un carro ou unha cuba ou calquera outro elemento, pois o veciño do lado o apalabraba tamén para poder executar calquera outra obra ou obxecto material que se pudese necesitar na casa. Aquí vos traía unha cuba con arcos de madeira. Desta cuba me dixo no seu día Roy, que estaba por aquí antes ca súa cámara: home, hai unha cuba que está ao sol, que se vai a desfacer, a ver que lle botar as mans. E dixo: home, Roy, pois fala co dono e si se pon de quiero, pois adquirimos, levamos po museo, a restauramos e xa miraremos a maneira de darlle vida. Parece que sí, que estaba de quiero, ya nos acercamos, e desde o momento que nos acercamos